A pesar de esta victoria, dos partidos pro-Europa en Grecia, a presión dos mercados sobre España, continúa batendo récords. A prima de risco pasou dos 580 puntos e a rendabilidade do bono español a 10 anos superou o 7% de interese. O IBEX sufriu unha caída do 2,96% e pechou en 6.519,9 puntos. Así as cousas, dende o goberno recoñeceron que a situación é crítica. España está á espera dos primeiros resultados das auditorías independentes á banca española. O seu resultado, de ser bo, podería contribuir a devolver a confianza aos mercados. Moi boas noites e benvidos dende o Executivo celebra na vitoria dos partidos pro euro en México. Mariano Rajoy, que acudiu á reunión do G20, felicitou aos gañadores das eleccións e manifestou a súa confianza en que a decisión tomada polos gregos contribuirá á estabilidade económica. De seguido, lles contaremos outras novas do día, máis importantes, resumidas a continuación en titulares. Comezamos. O presidente de Nova Galicia Banco e os sindicatos mantiveron esta mañá unha xuntanza na Coruña. Un adianto electoral en Galicia podería comprometer as eleccións primarias do PSDG. Lugo viviu con fervor a celebración da ofrenda do antigo Reino de Galicia ao Santísimo Sacramento. A diocese de Ourense conta cun novo sacerdote e dous diáconos. A presión dos mercados asfixia a economía española. Nin os resultados das eleccións gregas celebradas onte con resultado favorable á permanencia no euro conseguiron aliviar a desconfianza dos investidores. A prima de risco registraba un novo máximo histórico ao rozar os 590 puntos. Por a súa banda, o tipo do bono a 10 anos se supera o 7%. España non consegue despexar as dúbidas sobre a súa solvencia. A presión dos mercados explicouse ata onte en base a inestabilidade provocada pola espera dos comicios gregos e o posible abandono do país heleno da Unión Monetaria. Onte a poboación grega daba victoria aos conservadores de Nova Democracia, partido favorable ao proxecto europeo que previsiblemente formará goberno cos socialistas do PASOK. Os resultados foron celebrados por todos os líderes da Unión, incluído Mariano Rajoy. Yo creo que esta es una muy buena noticia para Grecia, es una muy buena noticia para la Unión Europea, para el euro y también para España. Y yo estoy absolutamente convencido de que esto refuerza al euro y que pronto en Grecia van a sentir los efectos de esta decisión que han tomado todos los ciudadanos. Tamén as bolsas responderon con euforia a esta vitoria, aínda que prevaleceron as dúbidas provocadas pola inconcreción da axuda europea á banca. O longo do día, a prima de risco española acadou niveis de alerta ao situarse no entorno dos 590 puntos. O tipo do bono español a 10 anos chegou ao 7,2%, máximo histórico que na práctica deixa a débeda soberana a piques de ser expulsada do mercado. Que persisten dúdas sobre a capacidade de recuperación da economía española. E esas dúdas hai que responderles con políticas, políticas desde os ámbitos europeos e políticas desde o ámbito español. Na súa intervención, Cristóbal Montoro tamén exixiu unha resposta por parte do Banco Central Europeo. Contar con instituciones como o Banco Central Europeo que debe responder con toda firmeza, con toda fiabilidade a esas presiones de mercados que todavía intentan obstaculizar o desarrollo do proxecto común do euro. Agora, a cita máis importante do goberno é a reunión do G20 que se iniciou esta noite en México, unha xuntanza na que Mariano Rajoy intentará despexar a pantasma da intervención. Con respecto ao futuro das entidades financeiras, aquí en Galicia non hai novidades en Nova Galicia Banco. O presidente da entidade e os sindicatos mantiveron esta mañá unha xuntanza na Coruña. Sobre a mesa estivo o plan de recapitalización enviado ao Banco de España. Así as cousas, a saída da xuntanza, os sindicatos aseguraron que non hai un cambio de rumbo importante no futuro de Nova Galicia. Despois de dúas horas de xuntanza, os representantes de Comisión Sobreiras e UGT abandonaron a sede central de Nova Galicia Banco na Coruña sen dar declaracións. Así as cousas precisaron que non hai un cambio de rumbo importante na entidade. Si falou o secretario xeral de Ciga Banca. Clodomiro Montero, despois da súa xuntanza co nacionalista Francisco Jorquera, asegurou que no encontro co presidente de Nova Galicia Banco non se abordou o eido laboral. O emprego vai vir un recorte, pero non de xeito inmediato, e realmente o independentemente do que se este traballando a día de hoxe, nos o que lle temos transmitido lóxicamente nas distintas reunións e tamén a de hoxe, é que nos vamos a defender os postos de traballo.
Segundo Montero, o rescate bancario afectará directamente o emprego de Nova Galicia Banco. O representante da CIGA remitiuse o día no que se den a coñecer os resultados das auditorías da banca para saber cal será a dimensión dos recortes. Somos plenamente conscientes que as distintas alternativas que podan surdir a respecto da entidade van a depender máis de decisións políticas que das decisións do señor Castellano, que se aclare os termos xerais do rescate, pero tamén, dendo punto de vista do emprego, cal vai ser a repercusión para as distintas entidades dese posible plan. Non é o mesmo, insisto, en que pidan 1.000 millóns a que se pidan 10.000. O impacto laboral vai a ser distinto. Na actualidade, a plantilla da entidade está afectada por un ERE, o segundo que se realiza tras a súa bancarización. O expediente de regulación de emprego está en marcha ata 2013 e inclúe 700 saídas con baixas incentivadas e a suspensión de 1.400 contratos. Mentres, no Parlamento seguen debatendo sobre a Comisión de Investigación de Nova Galicia Banco. A oposición considera vergonzoso que os exdirectivos da entidade vayan a comparecer no Congreso antes que no Parlamento galego. Para o PP, en cambio, é o máis normal, xa que o Banco Galego está intervido con fondos do Goberno Central. Nos vamos a asistir á vergonza como comunidade autónoma de que os responsables comparezcan antes en Madrid que en Santiago de Compostela. E volvo a repetir, a transparencia é a garantía da confianza e a confianza é o elemento fundamental que mantén os sistemas e as institucións financeiras. Esa situación que sería total e absolutamente vergoñenta que se abra ese proceso de investigación no Congreso dos Diputados e non no Parlamento de Galicia ten unha fácil solución. E o que o señor Feijó deixe de tirar balóns fora. No Congreso leva funcionando moito tempo unha comisión que analiza os préstamos, as cantidades que o FROB, que un organismo estatal, en exercicio dunha competencia estatal, inxecta nas entidades financieras. Por tanto, é normal que no Congreso se pida a comparecencia dos xestores, das caixas e dos bancos que obtiveron ou recibiron fondos do FROB. Tamén se falou de economía no Parlamento galego. Os socialistas piden contas polo aumento da débeda pública que subiu máis en Galicia que no resto de España, algo que os populares consideran positivo, pois, segundo eles, significa que somos unha comunidade solvente que consigue financiarse nos mercados. O PSDG denuncia a situación da débeda pública galega que ten aumentado máis que na media de España. O incremento da débeda no último ano foi en Galicia do 19,5%, e no conxunto de España do 15,7%, casi 4 puntos de diferencia. O señor Feijó que ten que facer é comparecer no Parlamento galego, comparecer con datos e, desde logo, explicarlle aos galegos que é o que está acontecendo cas finanzas públicas da Comunidade Autónoma de Galicia. No PPDG admiten este aumento superior ao da media estatal, pero para eles este dato non é negativo, significa que somos unha comunidade solvente que consigue financiarse nos mercados. O feito de que Galicia poda executar o seu plan de endebedamento como está a facer e ao custo que o está a facer é un sinal máis que reforza que Galicia é unha comunidade autónoma solvente, porque quen non é solvente non lle prestan cartos. Por iso hai debates sobre a constitución de hispabonos noutras comunidades autónomas. Os socialistas tamén denuncian unha suposta paralización na liquidación da Xunta de Galicia e unha fuxida cara adiante do goberno galego. Pero para os populares, negar a solvencia de Galicia significa non recoñecer a evidencia. A data das vindeiras eleccións autonómicas aínda non está fixada, pero os partidos xa ten comezado a preparar a súa maquinaria electoral, sobre todo no PSDG, que ten pendentes unhas eleccións primarias que podrían verse comprometidas se Feijó decidirse adiantar as eleccións. Se nada cambia, o PSDG ten previsto celebrar as súas primarias no vindeiro mes de setembro, pero se Feijó decidise adiantar as eleccións autonómicas en principio previstas para comezos de 2013, o calendario dos socialistas podería verse comprometido. Eu o que digo é que se as eleccións se convocan, pois poñámonos para o mes de setembro, bueno, pois indudablemente a celebración de primarias que ten que ser despois da constitución do Comité Nacional Galego, que será a finais de xullo, bueno, pois evidentemente eu creo que hai un problema de calendario que é obxectivo. De todos xeitos, Losada insiste en que se trata dunha apreciación persoal, que a idea segue sendo celebrar primarias e que non pensa que este proceso poida prexudicar ao partido.
Bueno, este é un partido que está acostumbrado a debatir, a discutir, aquí non hai herencias dinásticas, non hai congresos a búlgara, en fin, eu creo que son feridas que teñen que ver moitas veces con cuestións mesmo personais do momento. No PP de Gapola contra consideran que chegan mellor preparados que a oposición ás vindeiras eleccións autonómicas. Parte do Partido Popular é algo que non necesita especial engraxe. Comparalo coa situación precongresual permanente na que están vivindo o resto das forzas políticas, unha situación precongresual, por certo, onde, si se trata ou se fala de engraxar, van a ter que comprar distintas aceiteiras porque van a ter que engraxar distintos aparatos. Os nacionalistas galegos que deixaron o bloque pola súa banda aínda non ten claro como concorrerán as vindeiras autonómicas. UGT, Comisión Sobreiras convocaron manifestacións en toda España o próximo mércores día 20. Baixo o lema Non te cales, defende os teus dereitos, ambos dous sindicatos organizaron un total de 58 convocatorias en todo o país. Denuncian a total ausencia de diálogo por parte do goberno e afirman que o Executivo está cometendo un fraude democrático ou non desenvolver as políticas do seu programa electoral, senón as que lle dictan dende Europa. Por iso piden que se convoque un referéndum para que a cidadanía poda decidir si ou non as políticas de austeridade. Dende os sindicatos reivindican un cambio nas políticas europeas a prol do crecemento e non da austeridade. Sinalaron que é preciso apostar polos eurobonos, a unión monetaria, bancaria e fiscal e pola compra de débeda sobran por parte do Banco Central Europeo. Madrid xa está máis preto de Galicia grazas aos bonos, aos novos trens híbridos que venían de sustituir o tradicional talgo diurno. De feito, parece ser que o percorrido reducirase en algo menos 30 minutos. Renfe vende por en marcha os novos trens híbridos entre Galicia e Madrid, un servizo que substitúe os talgos diurnos e que suporá unha reducción dos tempos de viaxe de máis de 30 minutos. O novo servizo incrementase en 88 prazas diarias. Ademais, Renfe avanzou que reforzará a relación de Galicia con Madrid ás fins de semana e festivos, aparte dos trens diarios. A AP9 é a autoestrada española con máis queixas dos seus usuarios, das 27 que existen en toda España. Entre os anos 2008 e 2010, a autoestrada do Atlántico sempre foi a que registrou máis protestas das persoas que a empregan. No 2008, a AP9 registrou 284 reclamacións, o 12,2% do total. No 2009, descenderon ata 267, aínda que a porcentaxe medrou ata o 14%. Pola súa banda, en 2010, foron 234 as protestas formuladas. Máis de 260 mostras participan dende hoxe na nova edición das Catas de Viños e Augardentes de Galicia, organizada pola Consellería do Medio Rural. Na convocatoria deste ano incorporanse por primeira vez dúas novas categorías, licor café e licor de herbas. Nesta edición competirán 227 viños pertencentes ás 5 denominacións de orixe galegas, ademais de 15 augardentes, 12 licores de herbas e 7 de café. O 86% dos alumnos de bacharelato que se presentaron ás probas de acceso á universidade en Galicia aprobaron, segundo os datos da Comisión Interuniversitaria Galega. Dos máis de 10.000 alumnos matriculados en xuño presentáronse preto de 9.500 estudantes procedentes destas ensinanzas, o que supón o 99,5%. As notas definitivas publicaránse o 28 deste mes, despois dos períodos de reclamación. Lugo viviu na xornada de onte unha festa moi especial. Os asistentes á ofrenda do Reino de Galicia ao Santísimo Sacramento puderon gozar dunha ceremonia con todo o seu esplendor, xa que, ademais, este acto coincidiu con a recente reapertura da catedral despois da súa restauración. Centos de persoas acudiron no día de onte a Lugo para asistir á ofrenda ao Santísimo do Antigo Reino de Galicia. Despois da tradicional recepción de autoridades na Casa Consistorial, a comitiva desplazouse ata a Basílica de Santa María, onde tivo lugar a Eucaristía presidida polo bispo da diocese, Monseñor Alfonso Carrasco Rouco. Todos os bispos da diocese acudiron xunto coas autoridades civis e o presidente da Conferencia Episcopal, Monseñor Rouco Varela. Ao acto non faltou o presidente da Xunta e mesmo o exministro José Blanco, por ser un dos principais impulsores da restauración da catedral.
A ofrenda do antigo Reino de Galicia coincidiu coa reapertura da catedral despois da súa rehabilitación, polo que os fieis puideron gozar plenamente da cerimonia, cuxo oferente foi o propio alcalde da cidade, José López Orozco. A xornada de onte en Ourense tamén foi moi especial. A diocese contaxea cun novo sacerdote e dous novos diáconos. Monseñor Lemos, obispo da diocese, ordenounos esta pasada fin de semana na capela do Seminario Maior de Ourense. Alabou a súa valentía por tomar esta decisión nos tempos que corren e animoulles a encarar esta nova etapa das súas vidas con moita ilusión e ánimo. Os días previos a este acontecemento, puidemos estar con eles e isto foi o que nos contaron. A diocese de Ourense viviu no día de onte unha xornada de festa. Deceas de amigos, compañeiros e familiares de David Justo Rodríguez acudiron á súa ordenación sacerdotal. Bueno, para mí un sacerdote, en primer lugar, pois é unha persona máis que intenta pois seguir a súa vocación por un camiño propio, que máis ben, sobre todo, pois esa entrega xenerosa aos demais seguindo a Jesús no seu evanxeo e na súa fidelidade. Penso que o sacerdote pois ten que ser unha persoa en todo lugar pois xenerosa e unha persoa de oración e atenta á palabra de Dios. Xunto con él ordenáronse dous diáconos, Alejandro Delgado Arce e Juan Fernando Sánchez Montero. Pois a verdade é que o recordo que se leva do seminario terminar é un recordo agradecido, é un recordo moi bonito por a cantidad de persoas que viviron contigo e a cantidad de profesores que tú veches, pois simplemente dar as gracias a todos. É moi fácil decir sí. Lo que quizá non sea tan fácil é ese sí prolongado. Pero ao mesmo tempo é lo que lo hace grande e lo que de verdad al final es de lo poco que podemos decir o poner de nuestra parte, que es la fidelidad. Esa fidelidad de decir, pues sí, me le digo que sí al Señor y se lo digo para siempre. A imposición a recibiron de mans do bispo da diocese, Monseñor Leonardo Lemos, que lles animou a empezar con enerxía e ilusión a nova etapa que comezan. Na súa mensaxe de clausura do Congreso Eucarístico Internacional de Dublín, Bieito XVI recoñeceu que o escándalo de abusos a menores socava a credibilidade da mensaxe da Igrexa. En concreto, lamentou que a fermosa historia da fé en Irlanda vexase conmocionada dun xeito terrible polos pecados cometidos por persoas consagradas a Cristo. Afirmou que aínda se sorprende o pensar como é posible que persoas que reciben regularmente a Jesús sacramentado e confiesen os seus pecados no sacramento da penitencia pequen dese xeito. Por iso, sinalou que o seu cristianismo non era consecuencia do encontro gozoso con Xesu Cristo, senón unha mera cuestión de rutina. A Igrexa Católica ten un alcance universal. Cada día miles de xornalistas falan dela por todo o mundo, pero non todos saben interpretar correctamente o que acontece no Vaticano. Por iso, a Universidade Pontificia organiza cada ano un seminario para informadores vaticanistas. La Iglesia Católica tiene un alcance universal y por eso periodistas de todo el mundo hablan de ella. Sin embargo, no todos saben interpretar lo que sucede en el Vaticano ni conocen cuáles son las principales fuentes informativas. Por eso la Pontificia Universidad de la Santa Cruz de Roma organiza también este año el seminario La Iglesia desde dentro, un curso de una semana para futuros vaticanistas. Ofrecemos la oportunidad de visitar los lugares de Roma donde se toman las decisiones, los puntos clave en la vida de la Iglesia. Entrarán en la Congregación para la Doctrina de la Fe, se reunirán con altos cargos del Vaticano, escucharán su versión de los hechos, conocerán quién es quién. John Walk es el presidente de este seminario al que acuden periodistas de medios comerciales y religiosos. Dice que por aquí han pasado periodistas del New York Times, de Times de Londres, hasta otros del Catholic Herald. Su principal organizador dice que la relación entre estos dos estilos de periodismo genera un aprendizaje recíproco. Es una combinación muy interesante para periodistas, porque también hay un intercambio entre ellos. Hablan de los retos de la cobertura de la Iglesia y ven otros puntos de vista. Los periodistas religiosos reciben el punto de vista de otros periodistas y estos también escuchan cómo los periodistas de medios católicos ven las cosas. También da una perspectiva internacional. Esta perspectiva internacional se concreta en la presencia de periodistas de todos los continentes, cada uno con su propio estilo de cubrir el Vaticano. Curiosamente, hay una parte de la información sobre la Iglesia que interesa a todos, las noticias de cuando el Vaticano tiene que lidiar con algún escándalo.
we've talked about the hot issues. En otras ediciones hemos hablado de temas candentes como los abusos, las finanzas del Vaticano o ahora Batileaks, la fuga de documentos reservados del Papa. Por supuesto, afrontaremos estos temas. La próxima edición de este seminario especial será en septiembre. Participarán unos 30 periodistas internacionales. Han limitado el número de participantes para asegurar que cada uno pueda tener contacto directo con oficiales del Vaticano. Una manera de ayudar a quienes cubren la Iglesia Católica a convertirse en expertos, o como les llaman en Roma, a convertirse en vaticanistas. Puede ser que estemos a las puertas de un acuerdo histórico entre el Vaticano e Israel. Desde 1993, ambos los dos estados mantienen relaciones diplomáticas, pero ainda tenían pendientes cuestiones jurídicas sobre el Estado de Israel, que ahora podrían estar próximas a su solución. La Santa Sede y el Estado de Israel establecieron relaciones diplomáticas en 1993, pero todavía tienen un acuerdo pendiente. Desde 1999, ambos estados están negociando cuestiones relacionadas con la situación jurídica de la Iglesia en Israel y la de sus parroquias. Las negociaciones pretenden poner al día los derechos y privilegios que el Imperio Otomano concedió en el siglo XIX a la Santa Sede, a la Iglesia Católica en Israel. Todavía hay muchos problemas con las tasas, el estatus jurídico de las iglesias, así que se trata de algo muy urgente. Estos y otros temas son los que se han tratado en el fórum organizado por la Pontificia Universidad de la Santa Cruz. Las negociaciones sobre el estado legal de la Iglesia comenzaron en 1999, pero durante años hubo pocos progresos. Raymond Cohen asegura que en parte este retraso estuvo motivado por la violencia en el país. En Jerusalén tenían muchos problemas. Había atentados contra autobuses. A mí me encanta ir al mercado, pero fue bombardeado 9 veces, así que no podíamos prestar mucha atención a estas negociaciones. Pero desde 2006 las cosas han cambiado y las negociaciones están progresando mucho. Los cristianos son una minoría en Israel. Se estima que hay alrededor de 170.000 católicos árabes en el país, pero Cohen asegura que el número total de católicos es mucho mayor. Hay aproximadamente entre 300 y 400.000, porque en este estado hay muchos inmigrantes cristianos. Hay cientos de miles de inmigrantes de Filipinas e India. Y también hay católicos que hablan hebreo, pero muy poca gente sabe esto. A pesar de que las negociaciones llevan 13 años dándose, parece que finalmente están llegando a su fin. El próximo encuentro oficial entre los dos estados tendrá lugar en diciembre de 2012 en Israel. Este fin de semana celebraronse los primeros Juegos Interautonómicos de Atletismo organizados por Special Olympics Galicia, donde cientos de personas con discapacidad intelectual de diversas comunidades autónomas competieron en las distintas disciplinas de atletismo. Esta antorcha olímpica estuvo a percorrer las ruas de Santiago para dar o pistoletazo de saída a los primeros Juegos Interautonómicos de Atletismo Special Olympics. Nestas xornadas deportivas que duraron toda a fin de semana, foron moitos os atletas con discapacidade intelectual que demostraron a súa valía no deporte rei. Eres un campeonato interautonómico que organiza conjuntamente Special Olympics Galicia y Special Olympics España, donde es un punto de encuentro, donde gente de varias comunidades autónomas y de muchas asociaciones de Galicia van a compartir durante estos 2 días deporte, que es básicamente la misión y a lo que nos dedicamos, el deporte como vía de integración para las personas con discapacidad intelectual. Nestas xornadas participaron 5 comunidades autónomas nas que traballa Special Olympics, que aportaron un total de 171 atletas e 28 adestradores. Ademais, a representación galega participou con 108 atletas de 14 entidades diferentes, que adestran semanalmente nas súas asociacións. Os equipos normalmente estánse preparando durante todo o ano nas súas entidades de procedencia. Casi todas teñen unha persona que se dedica á promoción da actividade física e do deporte na asociación e despois, bueno, pues, de Special Olympics Galicia, o que lle damos é a oportunidade de participar en distintos eventos durante todo o ano a nivel autonómico. Este tipo de eventos promovidos por Special Olympics axudan á integración social das persoas con discapacidade a través da práctica deportiva, incidindo na importancia que ten o ocio para este colectivo e na visibilización das súas capacidades. Nos xa estamos rematando, así que, como sempre, lembramoslles en titulares algunhas das novas máis destacadas desta xornada. O presidente de Nova Galicia Banco e os sindicatos mantiveron esta mañá unha xuntanza na Coruña.
Un adianto electoral en Galicia podría comprometer as eleccións primarias do PSDG. Lugo viviu con fervor a celebración da ofrenda do antigo Reino de Galicia ao Santísimo Sacramento. A diocese de Ourense conta cun novo sacerdote e dous diáconos. Ben, pois isto foi todo por hoxe. Lembren que de seguido lles espera Pablo Acción, o xefe de informativos de COPE Galicia, no seu espazo de entrevistas en Madalena del Amo, como todos os luns, no, en a súa bitácora. Nos volveremos, como sempre, mañá ás 9:00 da mañá. Así que atendón, pasen unha moi boa noite.